máis autóctono, digamos, o que máis hai. O noso propio, o noso Pinus pinaster. Sí, sería o Culex pipiens. Vale, que é o que podemos atopar por toda Galicia ou nalgúnas zonas máis que en outras? O que nos pica polas noites, pois, maioritariamente é o Culex pipiens, sí, o autóctono. E imos xa aos remedios. É dicir, pasamos unha destas noites maravillosas con 3 mosquitos na habitación, despertámonos a mañá seguinte con varias picadas tanto nos brazos como nas pernas. A ver, temos que ir á farmacia ou hai forma de solucionalo naturalmente? Bueno, pois hai remedios naturais, porque claro, os químicos, aparte de que afectan a nosa saúde, tamén poden afectar a dos ecosistemas. Entón, se temos remedios naturais, pois mellor que mellor, non? Vale. As plantas, bueno, normalmente a citronela, que é a máis famosa, non? A lavanda ou a alfábega, pois teñen no seu interior aceites esenciais. Entón, teñenos como mecanismo de defensa para que cando chegue un insecto e, por exemplo, morda unha folla, pois desprendan eses aceites e eles marchen. Entón, realmente, pois ter unha planta no noso balcón vai axudar, pero non vai a ser tampouco demasiada. Dai a importancia, pois, dos aceites esenciais. Claro, aceites esenciais como este que, claro, témolo aquí, pero que habría que facer? Botalo na pel, botalo nun humidificador? Non, podemos facer, se queres, un repelente natural aquí, agora. Eu, por mí, sí. Pois mira, xa que máxicamente temos todo isto, pois ímolo logo facer. Sí, vámoslo preparar. Vale, perfecto. Bueno, temos por aquí o primeiro que colliches, de feito, é un dos máis interesantes porque hai numerosas investigacións que din que o seu poder repelente pódese equiparar perfectamente ao dun dos compostos químicos dos que se utilizan, un repelente químico. Vale. Despois temos por aquí a lavanda e a citronela. Entón, para este repelente caseiro precisaríamos alcohol, Vale. uns 80 Sanitario. miligramos Importante. do 96. Perfecto, do 96, do meu ano, do 1996. Pois mira. A ver, pódeno comprar no día na farmacia tamén, non fai falta que teña case 30 anos o alcohol. Tomai nota aí, Anotade ben. Vale. Despois, 15 mililitros de auga destilada. Vale. O alcohol, principalmente, para que volatilice ben o spray, non? Despois, eucalipto limón. Vale. Aceite esencial, uns 2 mililitros, máis ou menos, así. Aquí facémolo a ollo. Sí, a ver, o mosquito tampouco... O mosquito non vai... Como moito escapa antes. Mais vale que sobre que non que falte. Despois, 1 mililitro de citronela. Picha, é increíble o cheiro que nos está chegando a nós. Aquí que estou como a medio metro, estáme chegando o cheiro destes aceites esenciais. Sí, sí. Que curioso. Non sabería dicir se é agradable ou non, é raro. É raro, verdade? Igual escampa os mosquitos, escampa tamén ao que non son mosquitos, Sí, sí. De nada, xa teríamos listo. Vale, habería que botarlo aí. Vale, genial. E xa está. Canto tempo dura isto? Bueno, pois isto dura 1 a 2 horas. Claro, ten un efecto máis limitado que os químicos, pero bueno, podémoslo estar aplicando. Pódelo botar ata que te quedes dormido. Unha vez que te quedes dormido xa, que sexa o que Deus queira. Claro. Que falabasme das plantas que, a ver, poden servir un pouco, pois eso, para escapar, non fa ninguna maravilla, pero hai algunha planta que faga xusto o contrario? Plantas que atraigan os mosquitos? Bueno, a ver, camelia, as do néctar, o que comentaba, non? Eles alimentanse de néctar de flores. Así que, pois estas que temos por aquí atraeríanos. Que curioso, mi madriña. Sí.